tarde e moitísimas grazas pola vosa presenza. Disculpas por este pequeno retraso de carácter técnico, pero bueno, comezamos xa. Moitas grazas tamén ás dúas persoas que nos acompañan hoxe, a Marta da Costa e a Víctor Vaqueiro, que nos acompañan nesta presentación para falar da Árbore que dá as lágrimas de Xiva, este libro que publicamos na colección de poesía de Xerais. Creo que a Cesario todo o mundo o coñece ben, pero chega a sinalar que, ademais de poeta, é un activista da cultura, un activista da cultura desde hai moitos anos, non só como presidente da Asociación Galega da Asociación de Escritores en Lingua Galega, sino tamén moitas outras facetas da cultura ao longo das últimas décadas. Igual que tamén atesoura, desde a súa primeira publicación, Silencios e Conversas de Inverno, do ano 1978, atesoura desde entón medio século, casi medio século, que é dicir moito, dedicado á poesía, o cal ten un mérito extraordinario. En Xerais publicamos no ano 2014 Caderno do Nilo, que foi o primeiro libro desta serie. Publicamos tamén no ano 2018 As Borboretas do Melcón, e agora publicamos A Árbore que dá as lágrimas de Xiva. Son 3 libros dunha mesma serie guiados pola experiencia da viaxe. Neste caso, no caso da Árbore que dá as lágrimas de Xiva, a viaxe a India, como ademais podedes ver ben polas imaxes que están aquí. A India é certo que é a protagonista da viaxe, pero eu creo que hai protagonistas aínda máis visibles. Eu creo que o gran protagonista desta viaxe, deste poemario, probablemente sexa o río. O río transformado en Deus e con múltiples nomes. Está co nome de Ganxes, pero tamén podemos atopalo co nome do río Lor, por exemplo, que é un río que percorre o Courel, como seguramente saberedes. E é un libro, un poemario que parte, como decía, desa experiencia da viaxe, que é unha experiencia física, pero que ao mesmo tempo é unha experiencia espiritual e intelectual. Unha experiencia que atravesa unha cultura co que o poeta se atopa, que é unha cultura allea, pero que é unha cultura ampla e moi diversa, na que os ríos teñen unha presenza moi grande, teñen un significado simbólico moi grande, e eses ríos arrastran canda así, ao longo dos versos do libro, toda a memoria persoal do autor, pero tamén a memoria colectiva. Os ríos traen canda así a memoria e nos fai que emerxan no presente. E isto é así porque tamén o que fai Cesario é apropiarse da paisaxe. Hai unha apropiación da paisaxe a través da beleza, pero tamén a través da fealdade, e moitas veces incluso da brutalidade, que nos remite, por exemplo, a Dante, ou que nos pode remitir a El Bosco, por poñer dos claros exemplos. Ao longo de todo o libro hai unha asunción da voz poética feminina, o cal é un esforzo por parte do autor de situarse nun punto de vista distinto, nun punto de vista que intenta comprender e intenta tamén asumir do xeito máis obxectivo posible, pero claro, lógicamente desde ese punto de vista íntimo, desde a subjetividade da poesía. Esa voz poética que aborda unha cultura extraña e allea, fai un percorrido íntimo, pero tamén fai un percorrido social, un percorrido social por todo unha nova cultura, o descubrimento dunha nova cultura, que en realidade é un camiño na procura da verdade, esa verdade que moitas veces nos revela a poesía e que está na busca permanente que o poeta fai ao longo de todo o poemario, e que é unha busca sempre intemporal. E isto que decía da dimensión íntima, pero ao mesmo tempo social, que ten o libro, nos leva tamén a que sexa un libro político. Ten unha dimensión grande tamén de libro político, porque hai unha especie de mergullamento nun proceso de descolonización, que é un proceso de descolonización cultural e político, pero tamén
un proceso de descolonización persoal, non? Onde o poeta intenta desarromparse de todos eses elementos e prexuizos e tabús que moitas veces desde a nosa propia cultura nos impiden ver as outras culturas cos ollos apropiados, non? Así que o poeta que intenta tamén é desfacerse da roupa que o acompaña, non? É dicir, necesita un certo silencio, necesita atopar ese silencio para atopar tamén a súa voz, para encararse con el, con ese silencio, e embebedarse, non? En boa medida desa cultura que é allea, non? Dunha cultura que é allea, pero que enche o poemario de vocabulario que tamén é extraño, ou aparentemente extraño, e que o enche tamén de referencias culturais e de xeografías que están sempre abaneando entre a India e entre Galicia, non? Así que hai unha especie de desexo do poeta de desfacerse de todo aprendido ao longo dos anos para atopar esa verdade, non? E vou citar aquí un verso do propio libro que di: a viaxe faise na aprendizaxe do bo, non? Que eu creo que é un verso que é xa toda unha declaración de intencións do que o poeta pretende, non? E, lóxicamente, ao longo do libro pois hai mestizaxe, non? Hai fusión e hai mestizaxe na palabra, non? Hai mestizaxe con outra cultura, como decía, nese intento de asumir tamén ese vocabulario que enriquece o galego do poeta, pero que ao mesmo tempo pois nos está trasladando xeográficamente a unha dimensión cultural moi distinta, non quero prolongarme moito. Si quero sinalar que me parece moi especialmente relevante que un poemario de 300 páxinas, iso é algo moi insólito no ámbito da poesía, como o son tamén os dous anteriores desta serie, son poemarios de moi longo alento, de moitísimo traballo, seguro que só Cesario pode dar conta do traballo que significa estar ano tras ano facendo estes poemarios, de verso longo, pero ao mesmo tempo de verso rebelde, non? Para alcanzar unha poética moi demorada, unha poética acougada, pero unha poética pausada, pero unha poética tamén que nace coa intención de que a palabra teña sempre esa función reveladora, non? Dicir, que creo que persigue Cesario desde o primeiro poema, non? Así que remato xa dicindo que son poemas, outro verso de Cesario, son poemas escritos co rostro da terra nun tempo e nun lugar onde ninguén volve, non? Ahora, se tivese que definir este poemario con unha palabra, utilizaría unha palabra que nos vai remitir a India, que é a palabra monzón, non? Porque creo que seguramente un poemario que define moi ben, unha palabra que define moi ben o poemario, non? Este libro é un monzón de versos, non? Un monzón de versos cos que Cesario construe unha obra personalísima e moi singular. Nada máis, dolle xa a palabra a Víctor e Marta. Moitas grazas tamén pola vosa presenza. Quen? Bueno, aquí nesta improvisación calculada vou comezar eu. Nada, primeiro darlle as grazas a Cesario por pedirme que o acompañase hoxe. Cesario levamos compartidos moitos anos aí de batallas, falamos antes máis por teléfono, agora máis por WhatsApp, sempre cousas delicadas, vais a pensar, pero sempre cousas delicadas e importantes. Que nos toca, non? Moitas veces tamén neste oficio da escrita. Bueno, eu vou vos trasladar a miña lectura. Digo, nesta improvisación calculada, eu vou a comezar cunha pequena análise moi persoal, claro, porque é a miña lectura, para que logo Víctor, pois, interpele xa directamente a Cesario, non? E o faga. Eu vou non facer falar, pero vou non facer ler. Vou che poñer deberes, vas a ter que ler cousas que eu che diga. Ben, eu cando lín este libro, a miña sensación é que estaba vendo moverse un péndulo.
que ia lonxe e viña preto, e que se movía entre espellos que se vían entre sí, como enfrontándose, pero total para non enfrontarse. É dicir, é como se fóramos dun extremo a outro para comprobar que non existe esa distancia ou que non existen eses extremos. E ademais, a miña sensación é que, ou a miña lectura, é que é unha viaxe espiritual para reafirmar o que xa sabe o autor ou a voz poética, para reafirmarse na súa identidade. É como cando poñemos o espello lonxe para vernos ben. Ás veces temos que facer ese movimento, non? E eu teño esa sensación co libro, que nos colocamos lonxe para vernos ben. E el fai esta viaxe, ou este camiñar, soño o camiño, construo o camiño, e como digo, para vir desde as antípodas a identidade, non? Aquel lugar da infancia é voar, din un dos versos. E antes de continuar falando disto, dous apuntes sobre de aspectos estruturais e formais. O libro visualmente é moi compacto. Os textos teñen unha extensión moi similar, os versos teñen unha extensión moi similar. Eu escribín aquí, parece como que vai utilizando adobes de versos para construir este edificio que é o libro. É chamativo, non? Porque dá unha impresión visual e utiliza ademais, é dicir, organízaos en grupos. Eu percibo unha unidade temática nestes grupos numerados até 70, non sei se eso ten algún significado, pero o propio índice nos ratifican que isto é unha cartografía, é un mapa de viaxe, que vamos percorrendo unha serie de itinerarios, primeiro cara ao sur, despois cara ao norte, e desplazándonos polo norte, non? Os versos son moi uniformes, visualmente, pero hai un recurso que está moi presente e que eu asocio co paso do tempo e coa necesidade de tentar apreixalo todo, e é o encabalgamento. Os versos están encabalgados constantemente, e non de calquera maneira, sino de maneira ás veces moi abrupta, non? É dicir, o encabalgamento abrupto que produce unha lectura determinada, pois está aquí, nestes versos, nestes poemas. A escrita é máis lenta que a vida, tan veloz. E parece que el encabalga os versos xusto para adaptarse ao ritmo na vida, non? E logo está a lingua. É posible que a lingua de Cesario sexa a mesma que noutros textos, pero aquí cadra co que eu leo, non? É dicir, está usando a fala do lugar no que naceu, di Maos, lo que central, e incluso herda as palabras que crearon outros escritores da mesma área dialectal. Penso en Bremanza, de Cid Vergara. Co cal, bueno, eso redunda nesa viaxe de me afasto, pero afástome para volver o que son, para volver á miña infancia e ás terras do Irixo, de Maside, etc., non? Porque esa unión, ese desprazamento que se anula, faise así. Da figueira pipal collo a folla e como as obras dos deuses dos humildes, a figueira que dá os 12 figos da casa de mamá Carme. No primeiro verso estamos na India, no seguinte verso estamos aquí, non? Para min hai 3 versos, ou encontrei eu 3 versos que me parecía que definían o libro. Retorno mentre soño e escribo este caderno, que está a viaxar ao pasado. Debuxo o mapa dun país inexistente a me dixerir no seu ventre. Retorno, viaxe, pasado, mapa. A viaxe é unha metáfora literaria recorrente, non? Todos decímolo e xa pensamos en viaxeiros ilustres da literatura, non? E eu tamén este libro conecteino coa xeración nos... De feito, a ver, Cesario cita expresamente, non polo seu nome galego, sino polo seu pseudónimo, o que utilizou para traducir o Mahabharata, como se ve iso? Que é Ruyu Sahib, como se pronuncia, non? Este risco, claro, evidentemente.
que en si non, non? Eu sempre, cando lle explico risco aos meus alumnos, poñolles unha imaxe na que está sentado con, non sei como se chama esa posición, pero como se estuvese meditando ou facendo unha postura budista. Loto. Ben, pois esa... Pero a pesar das similitudes ou da conexión co que significou a viaxe tamén para os homes do grupo Nos, Cesario non fai a mesma viaxe ca eles. Cesario non é un inadaptado. Os homes do grupo Nos están inadaptados e van e búscanse. E cando están lonxe, decátanse de que están aquí, de que o corazón está aquí. El xa sabe que o corazón o ten aquí. De alguna forma, eu o que interpretei é que estamos, ás veces, cando temos unha forte sensación de identidade, un forte sentimento de identidade, sentimos soidade. Sentimos a soidade de que quizáis sexamos diferentes ou demasiado diferentes, non? E ás veces comprobar que povos moi afastados poden ter similitudes con nós, reconfórtanos. Onde tuve esa sensación? E é o que encontro, non? É dicir, este viaxeiro xa coñece de onde procede, non necesita atopar o lugar de procedencia, pero reafírmase nese lugar de procedencia e anula esa soidade, non? Entonces están mesturados os topónimos. No lonxe, Pena Corneira é un serroto e abre os ollos calo Monte Meru. No perto, Maside tensa as torres. Cunha man sosteño Mumbai, os dous árabes a desfaldar os lemes do solpor, coa outra sosteño a ría das Mariñas, un veleiro esvara a tona, etc. Estes movimentos constantes. E logo hai poemas, para min, imprescindíveis, e entón é cando agora lle pido a Cesario que por favor nos lea o poema que está na páxina 126, que empeza Na estrada a vida dura. Ese fragmento. Na estrada a vida dura. Unha grea de vacas de andar pousón detén os coches. Non pedín nacer, di a muller que vaga no sen límite. Unha moza leva unha vacía de bosta á cabeza. Antes foi rula de leve canto, cincento pardal. Un neno no colo da nai, porcos negros no estrume. Na rotonda, a torpe estatua dun home no bronce. O neno que son de pantalón curto na rúa bella estende nas lousas palla centea. Nunha mesa, un marraolán gran urra extenuado afogando no propio sangue. Un longo coitelo tronzoulle o corazón. Nun barreño, a mao da tía Carmiña remove o sangue para non callar. Quen poderá dar voz aos mortos? A chuvia móllaos, o sol sécaos, nun mundo de animais e deuses. E o seguinte poema, o da páxina 21, Nos eidos do Falcón, Nos eidos do falcón, do cráneo dun cabalo nacera unha cerdeira. A casa deshabitada fíxose fogar, regato secreto. Trouxéronme a nacer a rúa bella e as súas calellas, as súas lousas, as súas ensambladuras. No espello da fonte dos tritóns, véxome a min mesmo, na corte do gando, e a linda aínda con delimos, lambendo o seu cuxo. Mamá Teresa retira a placenta, mentres os toxos espiñan as pernas do neno, que mira cos ollos do neno o propio ser no invisível centro do universo. Pois eu, cando lín este poema, pregunteime que diferenza hai entre un neno hindú, para quen as vacas son animais sagrados, e o neno que revive nos versos e lembra o parto do cuxo. O que me ven á cabeza é Castelao, con aqueles seus lances de cousas, ou coa vaca, símbolo de noso do sempre en Galiza,
A vaca é o símbolo da paz. A vaca é a ama de cría da humanidade. O día que seipamos o que vale unha vaca, Galiza quedará redimida. Eso fun pensando mentres lía e observaba a través deste calidoscopio, porque ás veces teño esa sensación, que é como un calidoscopio, non? E, por tanto, situarnos dentro de outra forma de entender o que habitualmente se considera oposto. E tensei o arco e disparei os 5 puntos cardinais. Escribo o poema no rostro da terra. No corpo escribo a palabra alada. Quixera ser pensado por ela, a deusa. En cópula perenne o masculino e o feminino viven no feminino da noite antiquísima e primeira. A dimensión de xénero tamén vai a ir excluíndose. E non só porque mencione as hijras, que tamén. Bueno, logo máis adiante, tamén se exclúe a diferencia entre a vida e a morte. Somos a nosa propia desaparición. E tal vez por iso, digo eu, estará o nome de Xiva no título deste libro, non? Ese Deus que é destrucción e reconstrucción. Logo hai outra cuestión, e é que o propio autor di que o libro é aprendizaxe da súa idade última. E no libro aparece a morte. Por certo, que nestes últimos días tiven a sensación de que ese comeza a ser un tema importante para a xente da vosa xeración. Porque vexo que hai algúns libros que xa están falando dese estar no futuro e desta preparación, non? Ao mellor non tan explícitamente. E nesta aprendizaxe da súa idade última, na que aparece o tema da morte, aparece unha ave en concreto, que ten unha significación múltiple, porque a morte permanece parada e intemporal, agarda sobre un só pé como a garza. Garzas brancas, a cor do loito. Garzas que representan o feminino, a garza parada na súa brancura para que o mundo poida existir. As mulleres garza transplantan o arroz. E a voz poética asimílase a unha garza. Vese como unha garza. Na lagoa son a garza. O que significa que comeza a asimilar o seu ser feminino, a identificarse co seu ser feminino. E iso coincide con que se identifica coa súa xinea feminina, coa estirpe feminina das devanceiras. E para min, claro, eu a miña lectura, xa sabedes que é interesada, ten moito valor a presenza de Mamá Carme, de Mamá Teresa. Mamá Teresa era a avoa do Carballiño, gandeira de profesión, que é a que leva os cursos a feira, e Mamá Carme, que é a avoa de Maside, non? Tamén aparece a nai e outras mulleres que aparecen na obra, non? Non son, a ver, tamén aparecen os antecesores, os devanceiros masculinos, Papa Antonio, creo que un bisavó. Pero para mí ten moita máis presenza as avoas e moito máis significado. E traer a muller ao poema significa tamén ter que falar dos atributos que lle impuso o patriarcado. E neste caso concreto, ter que falar de unha muller lamani leva a cabeza a pesada carga da súa invisibilidade. Parte leña unha muller en crequenas, talla a súa curta felicidade. Falar da caza. Na páxina 139, a moza é un antílope. Era a antílope a rapaza. Páxina 139. Era a antílope a rapaza de luminosa pel cor de noz, seducida e repudiada, rociada de sangue e de seme, fuxía cara ao sur, saloucada. Atravesou veloz a estrada, ferida pola frecha que me ferira a min na ingua. Era a antílope que se afastaba do cazador. Fiquei inmóvil. A brisa acariñoume. O vento pasaba a súa lingua seca polos secos labios. A area inunda a estrada. Ratos de ollos como zafiros no sen luz. Detense o mundo. Bueno, dos zafiros e dos ratos e dos ollos en luz tamén poderíamos falar, pero igual non podemos estendernos tanto.
Só quería engadir que no fragmento seguinte tamén di: traio o grito solitario da muller, traspasoume coa dor. E ten que falar da sati, das mulleres que se inmolan xunto cos seus esposos. E entón atopamos que nos seus poemas aparecen termos, palabras que foron moi empregadas entre o que se denominou a poesía dos 90, que puxemos en valor a partir da década dos 90, non? Ninguén destece a súa ausencia, por exemplo. Hai un momento en que a voz poética refírese a si mesma en feminino. Eu, para pechar este apartado, vou ler aquí 3 versos. Na espuma do espello, Igra, a esquecida, encárnome no terceiro sexo. Home e muller, reivindiqueime no ser da muller. Así que esta viaxe espiritual anula, dilúe e reafirma, non? Viaxar, pensar, recoñecerse, aprender. Escribe Cesario: e nin sei o encontro de quen vou. Non retorno, vou na aprendizaxe da soidade última. E xa para finalizar a miña lectura, estes 2 versos, non? Que explican esa viaxe e ese regreso. Na escrita do poema busco a existencia do infinito, o ser que aínda non son. Mira. Entón, agora dolle aquí a palabra a Víctor, que ten aí unhas interpelacións, segundo me indicou. Sí, eu recollería precisamente, boa tarde, estas últimas palabras de Marta, o ser que aínda non son. Eu penso que hai unha constante ao longo do libro, repetida en moitas ocasións, que xira ao redor de 2 ideas, ou de 3 ideas, se queredes. Unha sería esta, o ser que aínda non son, que en gran medida pois xira ao redor ou ten como, diría un matemático, ten como límite a cuestión do vacío. E eu pregúntome, vou ser breve, é dicir, porque en definitiva isto son un par de preguntas que lle lanzo a Cesáreo. Digo que hai unha idea que é esta, a do vacío, e outras 2 máis, que é a cuestión do tempo, moi presente no libro, e a cuestión do centro. Outro día, falando con Cesario, precisamente por teléfono, non citaba isto, porque isto o apuntei posteriormente, pero hai unha reflexión sobre o centro, no que o centro non é precisamente un lugar xeométrico, senón algo pois indefinido, e iso que creo que desexaría que sobre isto reflectira Cesario. Por exemplo, no centro do meu ventre, así comeza o poemario, eso é un lugar xeométrico, é un lugar físico, xeométrico, e algo máis, como en toda poesía, diría Octavio Paz, do cal vou falar despois, a continuación, agora, nisto vemos aquilo, verdade? Pero hai frases como o debir do meu centro, o centro do pensamento, o centro do escuro, xa cada vez a abstracción avanza máis, o centro do seu equilibrio ou o centro que todo contén. A min, pois, isto, pois, li estas cousas, é un poeta que eu particularmente admiro, que é Valente, e Cesario tamén, pois, recordo esa frase de un poema de 3 lecciones de tinieblas, que di así: se hace mano lo cóncavo e centro la extensión. Xunto con isto, e termino, está a cuestión do tempo. Como o tempo é algo, como se dixéramos, inasível. É certo que hai un momento que di o poeta: o tempo non nacer aínda, parece unha formulación de Stephen Hawking, é dicir, antes do Big Bang, non? É dicir, cando non existe nada, non existe tempo. Pero despois di
o tempo da creación sen, e isto interesa a min, o centro da creación, o tempo da creación sen o creador, o lugar sen lugar, é dicir, esa formulación do, como se dixéramos, dunha hipótese ou dunha proposta e a contraria. Creo que sobre isto podes falar. Ben, bueno, primeiro darlle as grazas a Víctor porque é o segundo libro que presenta na súa vida. Efectivamente. Cousa de agradecer. Ben, Para os curiosos, o primeiro foi Texas de Alberto Avendaño e este é o segundo. Cousa que lle agradezo sinceramente. Acontece unha cousa na India, fixen 3 viaxes, hubo, digamos, cousas que me impactaron moitísimo, non? Todo o que ten relación e aparece cando dicía antes no verso non quería nacer ou non quería ter nacido, non? Ou aparecen outros versos como dicindo non quero volver a reencarnarme, non, despois da vida que levo, non? Foi especialmente duro, moi doloroso. Logo chego ao que me comentas, porque de alguma maneira isto que me comentas nace do sustrato de todas estas cousas, non? Pasei no mal, pero bueno, ver os rostros queimados das mulleres é unha cousa que impacta moito, pero que máis me impactou fai chorar sin lágrimas, que descubrín que chorar sin lágrimas un ouvea, é sorprendente que un ouvea, non? De dor, non? E as viúvas nenas, as nenas viúvas que foron casadas cando eran as nenas de 12 anos, quedan vivas, pero quedan vivas de por vida e son expulsadas e pasan. Entón, todo o que ten que ver coa negación, a negación do feminino cando é un mundo totalmente feminino. O título é Shiva, que ten os 3 sexos. Non digo ten os 3 sexos. Nas mulleres que se reencarna ela, na que na cultura euro-norteamericana, por non dicir occidente, porque eso, é dicir, hai América Latina, hai outros serie de sitios que non impoñen unha filosofía, sino é unha cultura euroamericana. Resultou especialmente disturbador, é dicir, que te deixa un poquinho a cero, te desaprende moitas cousas que tes aprendidas, e aí están as irras, e eu descubrín de unha sorpresa que era entrar nun templo e ver que na parte dos santos actorum, por decir de alguma maneira, que había unha muller e que non, eso non é posible, non era posible. Até que descubrín que eran irras, e as irras podían estar ali porque non menstruan. Entón, son puras, non? Nese sentido, non? Entón, fun a ir descubrindo arredor do que significa o que é a maternidade, o que sin eso a muller expulsa cando pasa todo ese proceso, porque en canto que a muller vai á casa do home é casi unha empregada da familia do home, e cando xa tivo fillos, cando xa diu todo o seu a súa capacidade de reproducción, pois é expulsada da casa, mandada aos ashram, que son como uns centros de caridade que as acollen nas cidades que son sagradas, e poden comer algo de arroz a cambio de rezar todo o día, aparte de facer a mendicidade, non? Ben, é difícil para min o centro, que ali é un punto cardinal máis na cultura do que do hinduismo, bueno, é difícil porque non quixera caer na palabra oriental, porque é reduccionista. A India
é unha galaxia de países, de culturas, de 700 idiomas, 30 abecedarios distintos, etcétera, etcétera, non? E, ao mesmo tempo, eles que crean o cero, que logo é levado a... foi un descubrimento persoal en Uzbequistán. Hai unha cidade que se chama Goretme, e o home, o sabio que trouxo o cero, como era musulmán, pois aparece na escrita árabe, aparece a palabra al, entón é algoritme, é dicer que é a creación dos algoritmos, non? De Goretme, trouxo da India, non? Entón, o cero está presente, o centro como punto cardinal, como un máis das direccións, pero para mí o concepto de vacío, o concepto de centro, ten algo que ver de irte como sentindo un pouco o irte desposuindo de toda unha serie de cousas que sabes. Buscas como unha certa centralidade de protección, de lugar onde podes asumir a soedade última, como vendo todo o teu arredor, que son os outros puntos. É unha imaxe, puntos cardinais. Non me atrevería moito a definir, porque as interpretacións, pero si é certo que a palabra centro, en algún outro poema, creo que foi en non sei se foi en Evadne ou en o escrito, o rostro da terra, o centro vacío ten algo que ver co útero, no sentido de que veías en un lugar tan cruel co femenino, coa muller, por si a palabra femenina suena así un pouco, pero é especialmente cruel, sendo cando todo está en función, e os deuses que aquí son masculinizados nos dicionarios e en toda canta enciclopedia miras, son Xiva é home, dase por suposto, cando non, e o terceiro sexo é eso, son os Igra, non no sentido de transexuais, porque no seu tempo tiveron moita importancia, hoxe están moi nos territorios da boa maneira da prostitución e de terlle medo, porque se botan mal de ollo poden ser perigosos, e teño visto nos autobuses nais a chegarlle o neno para que lle tocara a él, non? Na cabeza a ela, como unha especie de protección contra o mal de ollo, o SIGRA, non? O centro creo que ten que ver moito co que o baleiro, que é unha especie de territorio do nada, onde de alguma maneira nace todo, incluído o que pode ser o poético, non? Unha outra cousa de mirar o mundo, de partir do non nacido, non? Non sei, teria que escribir un poema para escribir. Para explicalo teria que escribir un poema, non? E logo outro que me comentabas era... O do tempo. O do tempo, bueno, o tempo ali, a pesar de que eles teñen, é unha civilización, non? E están a pelexar a morte, e si a cousa así están perdendo contra a civilización angloamericana, non? A tecnoloxía está derrotando a ciencia. A ciencia significa pensamento, significa especulación creativa, significa que a tecnoloxía son máquinas, non? Eso foi moi ben preparado. A colonización inglesa, cando un ve dunha perfección até o punto de que os que se pensaba que eran dos creadores, foiseme a palabra, dos que se apoian os nazis,
que baixan cara ao sur, arios. Pero resulta que agora, cando está a ver xa historiadores que son da India, que son indios, non ingleses, empeza a descubrirse documentación donde a Iglesia Anglicana recoñece que o facía para preparar a desaprendizaxe do hinduismo e para que fuesen máis receptivos á colonización, non? É dicir, que os arios non aportaron o que pensaban que aportaran. O que pasa é que os arios eran brancos e os que xa existían, as culturas que eran femininas, o sea, en feminino, ¿no? Da India eran pretos, eran, claro, por o clima ali, é dicir, é o normal, ¿no? Entón é toda unha estructura que está aí, está impregnada, que impregnou a toda a sociedade. De feito, as castas existían, pero tiñan unhas formacións, unhas manifestacións que eran algo de relixioso, e eles o convertiron en clases sociais, ¿no? A colonización nese sentido. É dicir, unha cousa é que un intocável pode ser o xefe da oficina, pero en cambio eu teño visto bicarlle os pés a outro señor, e un ser o xefe e outro ser o empregado, pero o empregado non comería nunca na mesma mesa que o intocável, non? O hinduismo, que é unha especie de religión que papou un pouco todo, non? Asimilou todo, incluso fixo desaparecer o budismo porque o interiorizou, o fagocitou, non? De feito, a miña intención era facer o percorrido do budismo, donde fun ali, xa estaba desaparecido, pasa a India, pasa a China, da China pasa a Corea e pasa a Xapón, eu pensando que, buscando as raíces do haiku, non? A realidade é tan dura, tan cruel, non? Que, por exemplo, en Benarés, cando a xente, que hai sitios que a xente vai a morrer, non? Vai a morrer ali, non? Non é que este na rúa ali para deitada, non, está esperando morrer, non? É unha das cidades sagradas que hai, non? É unha cousa que relativizas, é dicir, desaprendes o tempo. Que significa o tempo cando estás vendo a xente morrer, xente que busca a morte, xente que o concepto de encarnarse, reencarnarse. Claro, por eso durante todo o libro o non nacer ou a renuncia a reencarnar, que poño varias veces por parte da muller, non? Nese sentido, non? E logo ves todas as expresións públicas, ves que aparecen nos poemas desde unha muller soa, ela soa con unha vara, trae unha caravana de camelos de 40, 45, 50 por aquelo, Dios mío, como podes gobernar isto, non? Que habilidades non terás, non? Logo, claro, o tema que dicías da vaca, a bosta, para min a bosta non é un excremento no sentido, cando ves que collen as bostas secas para, bueno, veneno vigno, non? Na determinada familia. Non sei se me estendín moito, non? No, está moi ben. Quero dicir que todo isto vante situando no sen tempo, vante situando no nada, vante situando nun centro, pero nun centro como lugar que te dá algunha seguridade nun proceso total de desposesión, non? E quizáis por eso retornas a facer pé a túa cultura, non? Porque o duro é irte a un lugar e non ter a que te agarrar. Entón, cando non tes a donde te agarrar, volves a que te deu o primeiro colo, non? Para que fagas pé no mundo, non? Nese sentido. E o que é a estirpe das mulleres, a estirpe materna, pois é o meu centro de gravedade de estar no mundo, non? E cada día descubro cousas novas, non? Nese sentido, non? Bueno, o que ti digas, a próxima.
Xa? Sí, sí. Se queres ler algo, tío. Sí, bueno, non sei como andamos de tempo. Eu, Jodidos. desas 3 veces que fun a India, fun a sitios moi distintos, non? Nas fotos apareceu, claro, isto precisamente é o Deus que quere, logo colleu que quere envenenar a Shiva, non? Por que din que é o Deus azul? Porque azul é o que está morto, o que está morrendo, o que está nese territorio que o corpo se pon azul. As lágrimas de Shiva son porque Shiva, cando abriu os ollos, o mundo, vendo a miseria que había, chorou unhas lágrimas que son unhos froitos como azuis, lindísimos, que se transforman ao secar nas doas dos rosarios que utilizan a xente popular. Eu tróixeno, teño ali na casa, e as secan e son así as... E logo aparecen cousas que un fai que ti vaya tirando do fío. Teredes visto en imaxes sobre a India que as deusas aparecen rodeadas de cráneos, botando a lingua, bueno, unha cousa así, unhas imaxes terribles, non? E resulta que vin que unha nena que se quería facer unha foto conmigo, a nai, pregunteille como se chamaba, non? Díxome que se chamaba, porque é unha imaxe tremenda, Durga, que é o mismo que Kali. A hora da verdade, as deusas poden ter 1000 nomes para unha mesma deidade. E a mí sorprendeume, porque logo cando ves Kali, dices, como lle puxo ese nome se resulta que a presencia é tremenda, non? Pero claro, é que resulta que ves imaxes donde Kali está facéndolle o amor a Shiva e ele está debaixo e ele está en riba facéndolle o amor, non? Claro, ves esa imaxe e aquí sería imposible, non? E ela logo me explicaron que lle puña ese nome para que fose unha nena forte no futuro. Quería que fose unha nena, unha muller moi forte. Entón puxolle o nome da deusa terrible, non? Da que é capaz, bueno, además fixadevos a imaxe, Kali, é dicir, copula con Shiva sobre as cinzas despois de teren incinerado os mortos, non? Claro, son imaxes que son para o que é un europeo, pero o que acontece que eu ao longo do tempo fun vendo que se eles son Oriente, por utilizar así unha cousa un pouco sin a intención de querer meter todas as culturas nunha palabra, pero é que eu vexo que moito do que somos nós, do que é a nosa cultura, ten que ver moito co Oriente no sentido de saírse desa centralidade colonizadora. Sempre o digo, os nosos gaiteiros nunca estuveron ao frente de exércitos imperiais, como si os pobres irlandeses e os escoceses iban ao frente dos exércitos colonizadores, eran os primeiros a morrer. Os gaiteiros nosos non. A gaita é un elemento de comunicación, de facer algo colectivo, non? Nese sentido. E non a escondemos. Quizáis pola historia, en Irlanda, tiveron que inventar gaitas de cámara para poder tocar nas casas para que non se escoitara fora e os ingleses non se enteraran moito, non? O certo é que creo que temos algo, vin que é unha comunicación moi grande, non só porque hai tempos en cousas que pasaban aquí hai 50, 60 anos aínda, non? Entón, cando chegas a un lugar tan duro, tamén hai sitios de unha beleza increíble, non? Como podes ver o Taj Mahal. En xeral, a arquitectura hindú, a que fan os marajás, etc., é bastante bruta, non? A arquitectura elegante,
como é o Taj Mahal, faina o mundo mogol, que é o mundo musulmán, non? Mogol, non mongol, como decía un exministro nun libro que debeu de escribir moi rápido, porque confundía os mongoles cos mogoles, non? Que teñen a procedencia, ten máis que ver co Irán, con Afganistán, todo ese outro mundo. De feito, o Irán e a India comparten tempos históricos na literatura. Na historia da literatura hai períodos que son comuns, non? De feito, o que fixo unha das grandes, quizáis o ser así máis luminoso na historia, que conseguiu facer que convivira ese mundo da India, casou con unha muller de cada unha das religións que había, non? Foi o que fixo o Taj Mahal, e logo o fillo encarcelouno, declarou que só Islán, é dicir, bueno, foi de alguma maneira desde entón a caída da India, non? Nas viaxes é importante porque moitas veces cando un vai escrever pénsase un pouco no que pode ser unha certa aventura, non? E eu eso quito, non, a aventura ten que ser o libro, porque decir, eu fago o imposible para non enfermar, é dicir, teño todas as precaucións do mundo para non acabar no hospital, que hai moitas posibilidades de os que son en plan valiente, non? Nin vou en plan aventura, e logo que se un leva as portas abertas da sensibilidade, hai sitios onde un pode estar un día ou dous e volver e ir un día ou dous, senón hai que pechar as portas e incorporalo ao cotidiano. É dicir, Benarés é un territorio, e dicer, non só é o que significa o patriarcado, o fillo maior e o fillo maior do fillo maior, e é esa pirámide, non? É asfixiante, é especialmente asfixiante, non? Quizáis no agro, no mundo do rural, claro, o que sería a India profunda está nas periferias das grandes cidades. No mundo rural podes ver moitísima pobreza, non ves a miseria abrumadora que pode haber nos arrabaldos de Bombay, que logo, bueno, pois costa moito sacar o mundo da India do mundo inglés, non? Do mundo anglo-americano, que está a ser agora nese sentido, non? Porque, de alguma maneira, aquí vennos unha imaxe moi dulcificada da India, que na India acaban asumindo e acaban alimentando. Nese sentido, entón, por eso digo que a loita que están a ter vai non, e agora que acaba de entrar un nazi que quere convertir unha galaxia de nacións e de linguas e tal nunha soa nación-estado, claro, está facendo aeroportos, está facendo infraestructuras como se fosen tal, quitándolle autonomía a Bangladesh, o sea, a Bengala, a todos os sitios, e de feito en Kerala, que de onde é unha escritora que vos recomendo que teredes leído posiblemente, que é a que escribiu O Deus das pequenas cousas, e os seguintes ten, de feito, o último que ten o Ministerio da Felicidade ou algo así. O protagonista é musulmán e írora, bueno, un libro especialmente fermoso. Ela deixou de escrever pensando que co ensaio comunicaría mellor as cousas, e ao final agora volveu a escribir, porque hai cousas que só se poden escribir desde a creación literaria. Kerala levaba 30 anos co Partido Comunista, 30 ou 35, e agora pues entrou este señor, ¿no? Que, como ben analiza esta muller, utiliza os deuses do hinduismo para escenificar todo o que é as campañas electorais, como entra, como
como se fosen deuses do panteón hindú, non? É o sitio máis, hai bastante cristianismo, pero non un cristianismo, digamos, despois da colonización, sino o cristianismo que había en Siria, o que era o copto, o que eran os primeiros cristianos, non? Nese sentido, non? E logo, pois como quizáis como anécdota, ir a Goa, que ninguén, nin no entorno, podían comunicarse con a avoa que había ali nunha especie de casa pazo, e eu puiden comunicarme en galego con ela, porque todos falaban con ela en inglés, menos eu que lle falei en galego, e falamos os dous tranquilamente co seu portugués. Ali está a tumba de Magallanes, que non está, que a trouxeron a Portugal, que é algo que produce tamén moita reflexión, ver unha tumba baleira, non? Nese sentido, dese territorio. É dos poucos sitios, aínda porque en Irán xa non se fai, que os os nestorianos, creo que son cristianos, que siguen levando os cadáveres aos buitres, non? Eso hai no centro de Bombay aínda, non? En Irán quitaron por tema, saúde, é normal, non? Non sei, quedeime así un pouquiño en blanco. Vou ler algún poema, xa non sei que hora temos para non ser pesadiño. 9:20. Bueno, xa lín algúns da mao de Por mandato divino, Marco. O que sí é importante, as Shakti, son asesinatos, non hai inmolación, eso de tirarse a donde está o marido, é dicir, vamos a ver, quen queda no poder non quere que quede da xeneración anterior ninguén, non? É dicir, supoño que as darían opio, o que fose, pero son asesinadas, son botadas, é dicir, o tema de tiveron que quitar o que falábamos das mulleres que son cando son maiores e as expulsan das casas do xenro, non? Pois os temas de botarse o lume cando morría o marido e tal, eran auténticos asesinatos, é dicir, eso significaba que non querían que na casa quedara determinada xente, era unha boca máis a comer. E nos casos dos marajás, etc., vin o caso dunha que tivo a lucidez de coller toda a ourivería que tiña, dedicouno a facerlle un templo delicadísimo, precioso, de mármore, e logo totalmente baleiro, con un fío de incenso no centro e ao lado da foto do marajá, non? E salvouse de inmolarse. Si é certo e impresiona moito que as maos están nos palacios, están as sati que houbo están nas paredes, e eso impacta, a verdade que impacta moito. A ver, que vou por ir rápido. Na praia poño coidado en debuxar un paxaro sen sombra para que poida voar. Debuxo un arqueiro co seu arco de moreira no salgueiral do Cadabao. Fago guardián da plenitude. De madeira o arco, a frecha, o albo a se fundiren nun só ser. E tensei o arco e disparei aos 5 puntos cardinais. Escribo o poema no rostro da terra, no corpo esprigo a palabra alada. Quixera ser pensado por ela, a deusa, en cópula perenne. O masculino e o feminino viven no feminino da noite antiquísima e primeira. Pensei
nas adolescentes viúvas de Varanasi, a sagrada. Como andoriñas de as rotas, no asran, rezan, murmuran rezos, mantras do Veda dos cantos, por unha presiña de arroz. Cando retornar a primavera, un día, só un día, deitarán pétalas na festa do Holi, e as cores do arco iris tinguiránlle os aris. As viúvas de Bikaner teñen a identidade das sombras. Só cando retornar a festa o seu nome retornará. Até entón viven de pé como mancadas gacelas. Até entón fico parada como a elas, sin nome. É o feito de que a festa do Holi nunca quixen ir a esa festa. É donde todas as... é dicir, é o día do ano donde elas recuperan o seu nome. Se transgrede un pouco todo, tiran, veredes as cores, porque nos folletos turísticos as cores esas quedan moi ben, no? Tirando así cores e cores, no? Pero despois de coñecer todo, cos ollos que eu iba a ver aquela festa non eran dunha festa nese sentido. Entón, o que eu comentaba sobre as viudas. A ver, que quero avanzar para non... Estive nunha boda popular, tamén vin a outra, as bodas desas super con luces por onde iba a pasar con uns cabalos brancos e unha orquesta diante, unha cousa impresionante. Eu buscaba a noiva e non a vía, non? Onde estaba? Buscando Claro, tiña metida dentro dunha especie de carroza, entre velos, estaba escondida, non se veía, non? E logo todos os demais iban engalanadísimos, non? Veíase que era unha boda potentísima, non? Unhas festas e tal. E logo fun a unha boda popular que simbólicamente estaba nun templo dos máis antigos da India. Chegar ali e ver unha boda popular con unha orquesta, unha pequena banda, que veías que os instrumentos estaban mancados, dobrados, etc. Bueno, do que era unha orquesta pobre, non? Estiven todo o tempo agardando ver a reacción dela, para ver se era unha boda amañada ou non. Entón escribín isto. A boda humilde no templo milenario feito para os deuses. Hoxe é o templo dos humildes, na ceremonia que será do amor. Vai á boda con estrondo humilde banda de músicos. Poñen na miña mao sementes, arrecenden. Os noivos sentados no chan. Sepáraos un pano. Os ollos dela preguntan onde o amor. A vida camiña cega sen saber. Todos celebran, ela agarda, deixa ir a mirada. Ela pousa a mao na cabeza del, el pousa a mao na cabeza dela. Algo íntimo sagrado paira o templo, é sombra leve. Unha diadema de flores cingue a cabeza dela. A vida, que será para ela a partir de hoxe? Que será? Ela cala, non di. Que pensa el? Sorri ela, sorri el, sorrín e fan nacer en min un instante de luz conmovida. Efectivamente, se miraron con amor, ¿no? Entón, foi fermoso que logo non o pasei, bueno, paseime logo non sei canto tempo perseguindo a un macaco que me roubou a cámara. E andou a tal até que se cansou e a deixou ali arriba nunha pedra que tivemos que gabear. Que gabear, non? Entón, era nun tempo así que dicía, como é posible si vai aí toda a viaxe, non? Nese sentido. Entón, bueno, foi, a verdad que foi tan inesperado porque
Ias a ver un templo, ibas a ver un templo e viches toda a vida dunha. Aquí están no muro as maos tan soas das Sati, apenas acompañadas pola distante lúa. Cada noite téndese como o tigre. Non foron abenceadas pola deusa. As maos, testemunhas calladas na pedra, atadas a invisível páxaros, cheas de ausentes caricias, insondáveis anacos de tempo dorido. Non mente criminal a felicidade. A muller na pira arde en mortal abrazo conxugal. Como esquecer as palabras a crepitar o fume negro da cor do desespero? Caían boitres sobre ela aínda viva a se alimentar. Os rezos atoutiñaban no grito. Estarrece, abre a ferida. Envolvida nas chamas, é tan frágil a morte que a luz en silencio apaga as súas cinzas. Vida sen vida, pensalas fíreme, efímera, exhalo a luz. Tivo ela saudades da infancia, da doce caricia do colo da nai, unha grilanda de flores, a dor é un peso e acompaña. Torpemente acollo eu o que delas arde. O certo é que poñen a xente, ponlle guirnaldas, non? E eso que é tan lindo, quizás fai máis duro todo, non? O feito de ver están ciceladas as maos das Sati que houbo nese lugar. Ben, entón xa vou acabando. O tema de que falaba dos IRRA, que son non necesariamente están agardando operarse para cambiar, son o que son, teñen o sexo que teñen, non? Nese sentido. Entón, a mirada negra de Brahma, un círculo de metal onde bate un martelo. Move candeas o oficiante, os nenos xogan, erguen as maos, botan rosas, téndense no chan. Rama de negro, de laranxa, xiva. Como unha irra, cada ano vou ao sur, celebro as miñas núcias. Desposeime co Deus e vestín con galas de noiva. Desposada co guerreiro que morre, convertínme en viuda, sen enfeites. Na espuma do espello irra, a esquecida, encárnome no terceiro sexo, home e muller, reivindiqueime no ser da muller. Moldeei o ser, non o corpo, para ser ela. Cantamos mentres éramos abenzoadas e facíamos ofrendas. Muller, dou voltas arredor da árbore sagrada. Non era eu a muller impura, porque non menstruaba. E xa para acabar, vou ler este poema en dos episodios así ingratos. A primeira vez que fun a Benarés, fixe non sei quantos miles de kilómetros nun taxi, non? Con un señor que era de Burgos. Do norte, que estou ahora facendo memoria, non? Foi moi interesante porque compartino cunha parella, eles iban atrás, ela era profesora de yoga ou algo así, os tres pactamos, non, así facer a viaxe, e o señor non entendíamos, eu iba sentado ao lado dele escribindo, e non nos, vamos, eu falaba galego, claro, comunicábame na miña lingua, era un encantador, non? Nese taxis, cando cheguei a Benarés, non era que me quixeran agredir, que me querían que lles dera algo tal que eu non tiña. Tiveme avergonzado que meter no taxi outra vez. Eran 6 mulleres coa cara queimada, que o que querían era algo
pero eran por fame, es decir, te collen para que des porque saen a pedir e por rezar nos asden, pois lle dan unha cunquiña de arroz. E logo, na outra, resulta que viña unha señora coa cara queimada con uns postais, non? Entón, claro, nadie dicía, bueno, lle dou o diñeiro, como dicindo, lle dou o diñeiro, e ela non o quería, non o quería. Entón, eu non entendía un pouco o que pasaba, non? Até que resulta que ela non quería limosnas, que ela quería vender as postais. Entón, pareceume tan impresionante que co fame que debía de ter, como tiñan as outras, que me agarraban, pero non porque me quixeran romper a roupa, sino para reterme para que lles dera algo para comer, non? Entón, eu compreille as... E ao principio tamén quería, e dixo que non, que non. Entón collín as postais que teño na casa, non? E deu máis gracias. Entón lle fixen a ela este poema, non? Porque foi moi impresionante. A muller coa cara queimada, impenetrável o rostro abrasado polo ácido, abrasada a mirada, cegada por un boneco de couza, homicida. O rostro é unha única negación. A que lugar se retraeu tan afastado da vida? A que esperanza? Que identidade construir no ermo? Que rostro fica cando non hai rostro? O inexpresivo, hermético, é claridade absoluta. Xeme sin gritar a luz. Sombras da noite violeta ocultan o rostro aquel, e hoxe é silenciosa mancha púrpura ardida, superficie lunar, inexpresiva supura ser humano. A muller de Varanasi non pide esmola, guíame pola cidade de hoxe ao onte. A muller sen rostro, negada, tórnase evidente desde a dor. Adéntrame en espazos incomprensíveis, onde ela ficou atrapada na súa soidade. O onte e o hoxe dialogan no silencioso, escuro, saqueado. Unha outra imaxen do humano habitou o interior do barro que torpemente somos. Que palabra crear para o ser onde non chega o ácido abrasador? Que oculta no sen rostro? De claro e belo ollar, óllame, esgotadas as lágrimas que lle negan os seus ollos, nas cuncas afundidos, cheiños de verdade, secos de tanto olvido. Co rostro de adolescente labrega, lembreina, volvo ao lugar da entraña, ofréceme as postais do Ganxes coas ofrendas a Xiva. Doulle as rupias. Thank you, my friend. Xunta as mãos. Gracias. Sí. Bueno, iba a hacer un comentario. Sí. Por lo que he ido contando, entiendo que las mujeres son meros objetos, pero ellas internamente, interiormente, se sienten sujetos. Sí, claro. O sea, me refiero ante lo que ha dicho de cuando recuerdan todavía su nombre como en esa fiesta a la que no llegó a... O incluso esta mujer, ¿no? En Benarés, es decir, pero a lo largo de todo este recorrido que nos ha hecho, o sea, realmente es como que son un mero objeto, o es que se las quiere en todo momento tener como un mero objeto. Sí, claro, pero quero dicir, cando na parte de atrás na capela ou na contraportada digo o humano pode desaparecer na infinita crueldade do patriarcado, non? É eso, non? Porque logo, por outra parte, as abogadas, o que é o gremio das licenciadas en Dereito é potentísimo. E bueno, logo lendo prensa,
decir, había unha das que tivera a secretaria do Partido Comunista dun dos estados que presidía unha plataforma feminista ou así, bueno, de facer cordóns de, si se pode decir así, de 200 kilómetros de mulleres en estradas, é dicir, os movimentos feministas que hai na India son potentísimos, non? E de alguma maneira non teñen moito que ver co que pode haber no mundo euroamericano, nese sentido, como dicía, non? E eso recordo por unhos nenos que me sinalaban a unha que era abogada, non? Nese sentido. Son un gremio moi forte e consiguen cosas importantes como hai leis que xa, por exemplo, non permiten os matrimonios infantís, non están permitidos, pero fanse. Entón, hai grupos de mulleres, hai moitas organizacións que procuran enterarse para chegar a tempo e desfacer as bodas, e parar as bodas e liberar as rapazas, non? É dicir que os casos digamos, das mulleres que se convirten en intocáveis, eu creo que é peor que ser, é dicir, é peor que ser un home intocável é ser muller viúva, por exemplo, non? Entón, porque un intocável pode gañar diñeiro facendo determinados oficios, non? Pero a elas, o ser expulsas, tamén, que decir, todo isto é un proceso, que decir, que non estuvo, que nos 1.300 e pico millóns que hai ali, o que ves é que o mundo, a fortaleza, o tema é cos ollos que miras. Eu fun ao Taj Mahal, si vendo as fotos, fixen fotos a Taj Mahal, pero fixen as fotos a elas que estaban ali cortando a erva, non? Entón, quero dicer que están moi invisibilizadas, nese sentido. Depende cos ollos que ti mires, non? Ver unha irra, eu non entendía, que beleza, que ben baila, non? Ou entón, buscar as explicacións, non? Eu creo que son as que sosteñen o mundo. E ali en concreto, non? É dicir, sin elas non existiría a vida, non no sentido de maternidade, sino de que o mundo non existiría, non funcionaría, porque elas son as pastoras, elas son as que segan, poñen o arroz, non? Quero dicer que... E iso todo están a destruir moito e a metelas en dinámicas, porque agora, por exemplo, todo o que son tribus ambulantes nos desertos están a crear unha certa trampa, que é crear un puzo e unha escola para que as tribus se asenten. Entón, crean un puzo, claro, eles teñen que pasalas para buscar agua e logo poder educar aos fillos. Entón, mesmo están facendo que sean propietarios todos, hasta de terreos que son comunais, desertos, etc. O norte hai sitios como Gilsalver que xa se pode entrar, porque había cidades que non, porque nin había infraestructuras para poder estar, non? Pero espero quero dicir, que non quede a sensación de... Porque eu creo que a fortaleza é delas. A fortaleza da muller co rostro queimado está aí, non? E mesmo o feito de negarse a nacer outra vez. Non quero volver a nacer, non? Nese sentido, non? Quizáis das viaxes son sempre que poden ser máis ou menos duras, non? Pero esta foi, bueno, volve sendo outro, xa non... Cando dis que hai que desaprender, eso é real. Avanzas no mundo, se vas desaprendendo, e reaprendendo, pero reaprendendo da mao do feminismo nese sentido, non? Da sabiduría que teñen elas, non? É dicir, aí está todo. E a min ler os ensaios de Chantal Mayrar son impresionantes, é unha boa poeta tamén, moi boa poeta, pero a min os ensaios e a escrita, viviu moitos anos, foi profesora en Benarés, e de feito o primeiro
o primeiro dicionario que se fixo de, como se chama, estou mente fatigada, que é idioma como latín, que non se fala, Sánscrito. o sánscrito. O primeiro dicionario, dos primeiros dicionarios de sánscrito que hai en Europa foi feita por Apelies e Pujol, é un catalán que agora está polo Brasil, e foi, hai moitísima xente que vai a aprender, porque están, o que dicía ao comezo, están redescubrindo o que significa a India, porque todo o que deixaron escrito, todos os arqueólogos, investigadores, etc., estaba feito para darlle a volta ao que significa o hinduismo, no sentido que o hinduismo tamén hai, como hai talibáns do cristianismo e hai de todo, ¿no? Pero deixaron moi organizado o tema para ser asimilado, deixaron moi organizado, ¿no? E todo o que teña que ver coa estructura que se siga a reproducir, da estructura da muller no mundo como constructora ali, é o que máis fai permanecer que haxa un mínimo de xustiza social, ¿no? Que haxa un mínimo de esperanza, ¿no? Non sei se te contestei. Bueno, pois darvos as gracias e disculpade así a longitude e por un libro tan longo, non? Que podía... Pero bueno.